O son da nosa fala. Celso Emilio Ferreiro. 100 anos. Aire puro. O aire puro da mañá programa o seu dereito a entrar en cada casa. Ábrelle as portas, patria, dalle os teus seos, alma, deixa ese tufo acedo que te abafa, esquece estas mortallas, estiña as túas vagoas, fala, canta, arrumba desesperanza, non deixes que te aldrasa, onte non, pensa nas albas, que han de vir, ponlle cerco as lembranzas que te atan, deixa entrar a mañá clara na túa casa. Adela Carrasco, estudiante de Plasencia, Cáceres. 1000 voces para Celso Emilio Ferreiro. Producción cultural de Radio Lugo, Cadena Ser. Coa colaboración da Área de Cultura do Concello de Lugo.